Carlos, Serafín. Porque no son ladrón, son trabajadores. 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 No puede ser. Por ello la cadena es corrupto, no puede. No puede ser, no puede ser. Obreros, la tarea es corrupto, no puede. No puede ser, no puede ser. Obreros, la tarea es corrupto, no puede. No sea última concentración mensual que realizamos este año para exigir un indulto dos compañeros Carlos e Serafín. O noso desexo, a nosa reivindicación é que sexa tamén a derradeira concentración que teñamos que facer para reclamar a xustiza que merecen. Vai camiño de 3 anos o tempo que levamos a exixir un indulto que corrixa a flagrante injustiza dunha condena a 3 anos de prisión por ter participado nunha folga xeral, sen ter cometido ningún delito, sen ter infringido ningún dano contra nadie e contra ninguén. Precisamente estes días, o Parlamento Galego ven de aprobar unha vez máis unha declaración institucional, coa que de maneira unánime todas as forzas políticas reclaman o indulto que evite que Carlos e Serafín poidan ingresar en prisión. É unha boa noticia que se manteña o consenso político e que este recolle o clamor unánime da sociedade que non pode entender como 2 traballadores poden acabar no cárcere por defender os seus dereitos. Pero, compañeras e compañeros, non é momento de declaracións, nin de xestos, nin de boas palabras. É hora de feitos, é hora de decisións. O Partido Popular ten na súa man poñer fin ao calvario de casi 3 anos que levan padecido Carlos e Serafín e as súas familias. Cada semana, o Partido Popular tivo oportunidade de concederlles o indulto. Máis de 50 consellos de ministro, non que só era necesario que tivesen vontade política para aprobalo. 50 consellos de ministros sin noticias, 50 consellos de ministros sen feitos, sen decisións. Está moi ben que o Partido Popular en Galiza se sume ao resto dos grupos e se una ao reclamo no indulto. Pero a esta altura, o que ten que facer o Partido Popular de Feijóo é exixir aos seus xefes de Madrid que deixen de demorar máis tempo e que concedan o indulto xa. Sen máis dilacións, sen máis esperas, que o fagan no próximo Consello de Ministros. É tempo de feitos, é tempo de decisións, tamén para evitar que esta situación se volvan a producir, para que ningún traballador e ninguna traballadora volva a enfrentarse a penas de prisión por ter exercido os seus dereitos fundamentais. Por iso reclamamos tamén as forzas políticas progresistas que agora o PP perdeu a súa maioría absoluta no Congreso e impulsen de maneira inmediata unha reforma do Código Penal que retire o artigo 315.3 polo que foron encausados Carlos Serafín e que poñan en marcha desde xa a derogación da Lei Mordaza. Porque, compañeras e compañeros, o ano que ven seguiremos movilizándonos, por suposto que sí. Continuaremos na loita, na rúa e nos centros de traballo, pero non queremos ter que volverlo a facer nunca máis para berrar que defender a clase traballadora non é delito. Por iso, compañeros e compañeiras, Carlos e Serafín, indulto xa. Moitas grazas. Indulto xa. Carlos Serafín. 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 La seguridad de que si ese indulto no le llega, el mes que ven, como siempre, volveremos a estar aquí.